proxecto para a creación do Espazo Natural e Arqueolóxico dos Sete Camiños é unha proposta que pretende poñer en valor o importante e rico patrimonio natural, cultural e paisaxístico do contorno dos Sete Camiños, o Monte do Pornedo e o Monte do Catadoiro. É un espazo que conforma unha unidade natural e que actualmente abrangue parte do monte comunal das parroquias de Salcedo e Lourizán en Pontevedra e San Xulián en Marín. O proxecto tamén contempla a conexión deste espazo coa Lagoa de Castiñeiras, polo que tamén inclúe as parroquias de Vilaboa e Figueirido no concello de Vilaboa. Dende o punto de vista xeográfico, o espazo dos Sete Camiños conforma unha estribación da dorsal da Serra de Domaio, onde a península do Morrazo se abraza coas terras de Pontevedra. Nunha área relativamente pequena, atopamos concentrados un importante número de xacementos arqueolóxicos, diversos elementos de indubidable valor etnográfico, varias formacións xeolóxicas e outros elementos naturais de interese que fan deste espazo un lugar a conservar, protexer e divulgar, non só polo seu valor natural e a súa importancia patrimonial, senón tamén polo seu valor didáctico e polo poder identitario das pegadas deixadas na paisaxe polos nosos devanceiros. A iniciativa dirixida pola Comisión Técnica encargada da posta en marcha do proxecto conta co apoio de perto dunha vintena de colectivos sociais, culturais e veciñais de Pontevedra, Marín e Vilaboa e ven avalado por un nutrido grupo de arqueólogos. Convidámolos, pois, a unha viaxe polo espazo dos Sete Camiños, a unha viaxe pola encrucillada do tempo. As mámoas, enterramentos megalíticos, son testemunho do temperá poboamento destas terras. Baixo estes montículos foron soterrados os primeiros habitantes destas lares, os nosos devanceiros. As dúas mámoas de Chan da Lagoa, a mámoa do Catadoiro e a recentemente desaparecida mámoa de Louredo, son exemplos destes primeiros monumentos da humanidade. Os xacementos megalíticos do espazo natural e arqueolóxico dos Sete Camiños forman parte do conxunto máis amplo que constitúe o campo de mámoas da Serra de Domaio, que ten na Mámoa do Rei, en Vilaboa, Chan de Armada, en Marín, e Chan de Arquiña, en Moaña, os seus máis coñecidos expoñentes. Desgraciadamente, os continuos saqueos das supostas riquezas que agochaban estas tumbas de máis de 5.000 anos, os labores agrarios e de explotación do monte, e xa máis recentemente unha escasa protección e o desleixe administrativo ocasionaron que moitos destes xacementos foran desaparecendo ao longo do tempo, e aqueles que nos chegaron fixérono nun penoso estado de conservación. Posiblemente moitos dos ortostatos que faltan nesta mámoa foron reutilizados na construción dos muros lindeiros. Nesta zona atoparíanse as dúas mámoas de Chan da Lagoa, pero a vegetación actual impide a súa localización. Compre atopalas para poder garantir a súa conservación.
A mámoa de Louredo foi totalmente destruída no ano 2009 polos militares de Abrilat para a construción dunha aldea afgana onde adestrarse para as súas accións militares no estranxeiro, privando a comunidade non só dun importante ben arqueolóxico, senón tamén daquele elemento cultural que posiblemente deu nome ao lugar da moimenta, co que desapareceu un importante símbolo de identidade colectiva. Paradóxicamente, hoxe a aldea afgana está abandonada. O Espazo Natural e Arqueolóxico dos Sete Camiños atesoura unha valiosa e numerosa mostra da arte rupestre atlántica. Os petroglifos son gravados en rochas ao aire libre da Idade de Bronce, datados habitualmente no terceiro e segundo milenio antes de Cristo. Todos eles foron declarados BIC, bens de interese cultural. O conxunto rupestre do Pornedo no límite dos concellos de Marín e Pontevedra. O petroglifo dos Sete Camiños e o conxunto rupestre de Piñeiral do Caeiro, ambos en territorio marinense. E os conxuntos rupestres do Regato dos Buratos, Outeiro da Mina e da Cachada do Vello, na parroquia de Salcedo, completan estes tesouros arqueolóxicos. Neste espazo natural atopamos exemplo dos diferentes motivos artísticos dos petroglifos galegos. Motivos naturalistas, cuadrúpedos, como os do complexo de Sete Camiños, ou motivos xeométricos, como estes círculos concéntricos da laxa do Pornedo. Entre as parroquias de Salcedo e Lourizán podemos atopar un petroglifo moi diferente aos anteriores. Un antropomorfo que se distingue no soporte empregado, xisto no lugar de granito e sobre todo pola súa cronoloxía. É un petroglifo datado na Idade Media. Trátase do petroglifo de Pumariño, coñecido popularmente como a Pedra de Heraclio. Petroglifos como os do Regato dos Buratos na parroquia de Salcedo asócianse a fermosas lendas de mouros, o que incide si cabe aínda máis na súa importancia como elemento patrimonial e cultural e na necesidade de protexer este tipo de xacementos tan seriamente ameazados. A xente conta que na Pedra da Moura habitan dúas mouras moi fermosas que se convertían en serpes. Din que estas damas vélidas gustaban de ir á festa, como común dos mortais, e cando regresaban para o monte acompañadas de algún mozo, pois a súa fermosura era engado para acompañantes, ao chegar un pouco antes da devandita pedra, parábanse e non deixaban que os mozos as acompañaran máis aló. Un día, un destes pretendentes non fixo caso e seguiunas ata a pedra. E cal foi a súa sorpresa cando viu que as mouras que acompañara esa noite se transformaban en serpes arrepiantes e desaparecían na peneda. Tamén contan que outra vez unha destas mouras díxolle ao seu pretendente que era víctima dun feitizo e que debía axudala a romper co pesado encantamento. A moura díxolle ao rapaz que a seguise ata a pedra e que pasase o que pasase non se asustara. Así o fixe o mozo, pero tan pronto chegaron á pedra, a moura transformouse en serpe e amosouse ante el con repugnante fasquía e un carabel nos beizos. O rapaz asustado saiu correndo sin cumprir a súa promesa de axudala a se desencantar. Pero estes máxicos penoucos tamén gardan outras lendas. Por exemplo, a que fai referencia ao conxunto número 2 dos petroglifos de Regato dos Buratos. Como vedes, unha laxe a ras de chan cun aliñamento de cazoletas e que está situado nun antigo camiño de carro.
Contan os veciños da zona que en tempos de antes, cando se ia co carro ao monte en busca de toxo e leña para o forno, ao baixar polo antigo camiño que pasaba por riba da pedra do fundamento, sentían un eco enorme e as laches facían un estrondo tremendo baixo os seus pés, como se a pedra que pisaban estivese oca por dentro. Este insólito fenómeno asociábase ao feito de que nese mesmo lugar se aparecesen as mouras. Outros pensaban que baixo este lugar tan especial existían túneis ou covas nas que habitaban os mouros. Ademais destes gravados rupestres, José Meijón, personaxe marinense que viviu no século pasado, deixou a súa pegada en diferentes lugares de Marín e dos seus arredores, achegando a súa particular versión dos petroglifos galegos. Moitas persoas pensan que estes gravados forman parte do patrimonio de Marín e, como tal, deberían ser catalogados e protegidos. Estamos no centro geográfico do monte comunal de San Martiño de Salcedo, un monte de 170 hectáreas, usurpado no ano 65 polo Concello de Pontevedra, entregado sin ningún tipo de beneficio nin contraprestación ao exército naqueles tempos, o que privou a todos os veciños do seu rendimento, o que era común naqueles tempos de todo o proceso de esquilme, madeira e a riqueza coa que se alimentaba desde o monte comunal os veciños que non tiñan outro sustento que estas terras de común. Home, pois o do estrume, leña que era moi apreciada porque se cocía nas casas, e a pedra para facer as casas, que normalmente as casas son de pedra, tamén tal, e, bueno, o pasto, como é normal. E, bueno, eu daqui de todas formas falamos de hai 30 anos para aquí, hai 30 anos para atrás non sei como facían, pero sería algo similar. Case o normal que todas as casas da aldea foron daqui, desta zona, pero concretamente hai unha canteira enorme que hai aquí no Pornedo, esa parece que foi prácticamente todo palaxe. O monte comunal foi dende antigo importante fonte de recursos para os veciños da zona. Non só se aproveitaba leñas, faíscas ou o toxo fento para estrume, senón tamén a pedra para construir as casas, cortes ou muros. Exemplos, como esta bella canteira abandonada, son testemunho dese intenso labor. Desgraciadamente, ás veces, as labores de explotación do monte acabaron por destruir parte dos xacementos arqueolóxicos. Así ocorriu aquí, en Cachada do Vello, na parroquia de Salcedo, onde a extracción de pedra para o acoutamento das cachadas gañadas ao monte común ou dos matos acabaron por eliminar parte dos petroglifos que aquí existían. Mais, aínda hoxe, é posible atopar restos deses petroglifos entre as pedras dos valados ou mesmo no lugar, na rocha nai, da que se extraíron as pedras para a construción deses muros. Fontes, carreiros, corredoiras, muros e valados son mostra da humanización do monte. Moitos destes elementos son posuidores dun importante valor etnográfico que compre conservar.
a explotación tradicional do monte dende tempos inmemoriais foi deixando a súa pegada na paisaxe. Desgraciadamente, os cambios nos usos do monte que conlevaron o seu abandono e, como consecuencia, a explotación irracional dos seus recursos, insostible por máis tempo pola falta de respecto polo patrimonio natural, tamén deixan a súa destructiva pegada. Outeiriños, penedos, abrigos, formacións naturais caprichosas. A man do home e da natureza confúndense nunha paisaxe natural que foi ao longo dos séculos utilizada, transformada e construída. Coñécense dende antigo as prácticas máxico-relixiosas asociadas ás pías producto da erosión meteorolóxica ou da acción antrópica, o uso ritual das pedras oscilantes, dos penedos figurativos ou dos altares rupestres. Por iso, non se pode descartar que algunha das formacións que atopamos espalladas por estes montes pudieran ter no pasado algún tipo de funcionalidade ritual. Un destes simbólicos lugares podería ter sido Outeiro da Campá, que coas súas numerosas, profundas e ben labradas pías, unido á súa destacada localización xeográfica sobre a paisaxe, fainos pensar, malia a falla de probas arqueolóxicas, na posibilidade da existencia dun uso simbólico na antigüidade. Outro destes penedos figurativos que atopamos no espazo dos Sete Camiños é o coñecido como Pedra dos Sapos. A xente di que nestes penedos está a cadeira do rei e que hai unha misteriosa pedra que avala. Abrigos rochosos como este foron utilizados xa dende tempos paleolíticos como lugar de cobicho e habitación. Posteriormente serían reutilizados polos pastores que subían o seu gando ao monte. As xentes falaban da luz dos Sete Camiños, unha misteriosa luminaria que adoitaba verse de noite nesta zona. A luz aparecía de súpeto e se desplazaba en liña recta sobre o horizonte. Chegado a un punto, daba a volta e emprendía o camiño oposto. Moitos veciños, vencendo o seu medo, subían ata alá para ser testemuños de tal fenómeno. Para algúns, era cousa do outro mundo ou mesmo da Santa Compaña, pero non faltaba quen relacionaba esta misteriosa luz cos contrabandistas que por aquela época da posguerra frecuentaban estes montes. Din que coa chegada do cuartel de Figueirido e a presencia do exército, esta luz foi desaparecendo. Malia o estendido da explotación madeireira do eucalipto que desvirtúa e destrúe a paisaxe forestal autóctona de Galicia, aínda é posible atopar algúns oasis de frondosas.
A plantación de soutos por parte das comunidades de montes, como o souto posto en marcha pola comunidade de Montes de Lourizán, son mostras esperanzadoras dun uso máis sostible do